Boas tardes, boas noites, Mondariz. Imos arrincar esta homenaxe, benvidas ás xornadas O serán desta aldea 2024 adicadas a Sabaxáns, a segunda xornada que tivemos que adiar e que xa ia ser aí atrás. Pero aquí estamos cumprindo con esta parte que ao final... Danilo, quítame a música. Grazas. Aquí estamos con esta parte que ao final é a parte máis importante, a parte central, porque o domingo 20 picos, 27 creo que foi de outubro, veu xente de todo o país aquí a aprender con grandes mestres que temos en Galiza a tocar a pandeireta e a cantar como cantaban as mulleres de Sabaxáns, con María Vidal, e a bailar como bailaban os homes e as mulleres de Sabaxáns nos seráns daqueles tempos, co mestre, o gran mestre Chisco Feijóo aquí. Disculpade a súa ausencia, mándanme moitos saúdos para Mondariz e para Divina. Tamén tivemos unha charla moi interesante sobre o significado da literatura popular, porque sabedes que o ano que ven, o 2025, non se fai homenaxe a un escritor ou a unha escritora. Faise unha homenaxe a todos os mestres e mestras da tradición como Divina e como todos os que levamos homenaxeando aquí, e como as mulleres de Teutón que están aquí, e as de Garjamala, e as de Aboal, que saben tantos e tantos cantares, as cantijas. As cantijas son unha parte importantísima da nosa literatura, pero non da literatura escrita, sino da literatura oral. E este ano, este 2025, as letras galegas, por decisión da Real Academia Galega, van para estas mulleres e para este gran legado que nos deixaron en forma de literatura de tradición oral. Pido un aplauso primeiro para todas elas. Grazas. Por iso é tan importante ser conscientes do que temos e por iso queremos facer desde a Asociación de Gaiteiros Galegos, desde a Asociación de Gaiteiras Galegas, en colaboración con Castromao, estaba por aí Belén, e máis, sobre todo, co soporte do Concello de Mondariz, estas homenaxes e estas xornadas centradas nos serán, porque é fundamental que a xente de Mondariz, a xente do Condado, coñeza a importancia do patrimonio inmaterial que tedes aquí, o que significa ter entre as da vosa familia tantas e tan boas tocadoras que aprenderon de novas nas aldeas, que saben tanto de tocar, de cantar, de bailar, tantas coplas. Este é un patrimonio importantísimo. Mirade se é importante que ata se dedican as letras o ano que ven. Este acto central vai ser homenaxe a unha das últimas tocadeiras que quedan en Sabaxáns, en representación desta aldea, que é Divina do Laxeiro. Sabaxáns é un deses lugares do condado, de Mondariz, onde a mocidade das aldeas se xuntaba para facer serán 4 días na semana. Isto era todo o inverno. Martes, xoves, sábado e domingo. Dende o tempo de Santos, que é o que acaba de ser, ata o mes de abril, coa chegada do traballo do agro, non? Aí xa pasamos a outro ciclo da tradición fundamental. Algún día teremos que pensar en facer as xornadas da Aña, verdade? En Mondariz. Outra tradición espectacular que tedes aquí. Durante estes 4 días, a mocidade, as mozas e os mozos, como moitos xa sabedes, cantaban e bailaban para se divertir, para se relacionar e, por suposto, para mocear todas as semanas durante 5 ou 6 meses. Iso dá moita práctica, Iso son moitas clases, Moitas clases. Unha das clases que había, por exemplo, en Sabaxáns, era o baile que lle facían os pequenos. Sabíades que había un momento que estaba reservado para os que ainda non eran mozos nin mozas para que bailasen. O en Sabaxáns chamaban o baile dos tornillos, polo visto. E era aquel baile que os rapaciños pedían que as mozas e os mozos lle tocasen para eles aprenderen tamén a billar o solto.
Divina Outerelo Fernández, Divina do Laxeiro, naceu neste lugar de Sabaxáns no 1927. E é a muller que homenaxeamos este ano, que está aquí sentada, e que xa se veu aquí neste cartel tan grande. Gustouche o cartel, Divina? Foi unha grande cantadeira durante toda a súa vida, unha grande pandeireteira, unha grande bailadora, e foi, ademais, das que axudou nas xuntanzas que se fixeron nesta aldea de Sabaxáns, nesta parroquia, dende mediados dos anos 90, para recoller aquela sabedoría tan importante, aquela sabedoría abraiante, non? Ela tocaba cando outras que xa faltan, como María da Reina ou Argentina do Crouco, sempre na nosa lembranza, e outras máis. Hoxe, Divina, queremos che dar o noso agradecemento. Queremos che dar as gracias por compartir desinteresadamente ese patrimonio que ti portas, que é tan importante, que é unha parte deste enorme patrimonio inmaterial galego que hoxe estamos reivindicando con orgullo. Ti representas hoxe, Divina, tamén a moitas mulleres que xa non están con nós, como dixen, incluídas algunhas das derradeiras tocadeiras de pandeiro cadrado do Concello de Mondariz. Isto é moi importante. En todo o Concello de Mondariz temos localizadas, de momento, só 2 aldeas onde se tocaba o pandeiro. Unha é Vedrelos, en Jarjamala, e outra é a parroquia de Sabaxáns, onde había mulleres como Carme de Primo, que era veciña de Divina, Florinda da Carriza ou Mercedes da Falúa, Mercedes do Laxeiro, a nai de Divina. Era a nai, era a túa nai, é que sí, que tocaba o pandeiro cadrado. Un instrumento que se foi perdendo porque se facía nas casas, facíase nas aldeas, non se compraba, foi quedando atrás, bueno, por máis motivos. A súa memoria está hoxe aquí presente tamén, como a de outras mulleres que nos axudaron moito, como foron Dina Boullosa, Hilda Souto, Maruja da Folgueira, entre outras moitas. Moitísimas grazas a elas. Así que, sin máis, creo que podemos facer subir a Divina aquí a que se sente un cachiño e damos un aplauso moi forte. Vente, Divina. Divina, ti tocabas a pandeireta no Seranza ou non? A ver, dille aquí a esta xente. Sí. Gustábache? Sí. Pandeiro non tanto, pero a pandereta tocaba ben. Quen tocaba o pandeiro? Tua nai? Miña nai. É verdade iso, tocaba ben, Tocaba. Miña nai, a Carme de Primo, tamén era as que había para tocar o pandeiro. Tocaban o pandeiro coas pandeiretas, sí? Non, a veces tocaba o pandeiro solo, pero sí coas panderetas. Tocaban xuntos o pandeiro e as pandeiretas. E a ti que che gustaba máis? A ver, tocar a pandeireta ou beilar? A mí gustábame todo. Bailar, a tocar a pandereta, o pandeiro. Era unha cousa bonita, aquel serán era unha cousa importante para vos. Era bonito, era. Agora non vale nada. Agora temos hoxe un serán aquí, despois sabémolo pasar ben tamén. Tes que quedar unha mija. A ver, despois facemos serán aquí, tes que quedar unha mija para velo. Ah, bueno, non sei. Estou aquí, sí. Vale, perfecto. Facemos subir ao alcalde, a ver se quere dicir algunha palabra, vale? Por favor, que suba o alcalde, Pablo, grazas. Bueno, benvidos a todas e todos aquí a Mondariz a este acto. A verdad que sinto especial cariño, non? Tócame esta edición do serán desta aldea na miña parroquia, como ben sabedes son de Sabaxáns, entonces pois tendes que permitirme que teña un especial cariño hacia Divina, non? Este conxunto de eventos que levamos a cabo estes días, o primeiro pedir disculpas aos grupos que hoxe non poden estar aquí, tamén a Xisco. Este evento estaba programado para outra data, tuvo que ser adiado, como ben anunciamos no seu día por todos eses problemas, esas catástrofes, non, que ocurrieron en Valencia. Entonces pedir disculpas a todos os que hoxe non poden estar aquí, que estaba programado para ese día, por motivos diversos, pois hoxe tiñan as súas axendas ocupadas, non?
Pero centrándonos no acto, como ben dicía, é un orgullo seguir con este tipo de eventos. Esperamos seguir pois aquí en Mondariz recoñecendo por distintas parroquias a labor que desempeñaban estas grandes persoas, non? Hoxe temos aquí a Divina con nós, nos seus 97 anos, que seguramente nos podía pois agraciar, non, con un montón de experiencias vividas e incluso algunha namorada ou namorado deses seráns eses eventos que se facían, non? Entonces, nada, Guillerme, a verdad que xa o redactou todo perfectamente, xa vos puxo o corriente de todo que era esta edición. Pouco máis cabe decir que darvos as gracias por asistir todos aquí. Esperamos que disfrutedes e que vos guste o concerto que logo temos aquí programado, non? Desde o Concello de Mondariz decirvos que vamos a seguir apoiando este tipo de iniciativas. Esperamos que todas as parroquias sean colaboradoras e se lles poida pois un pouco homenaxear, non? E dar valor a ese gran esforzo e eses anos vividos por estas persoas. Moitas gracias a todos. Pois podemos chamar tamén que está hoxe connosco o tenente de alcalde Francisco Rico por se quere axudarnos na entrega dos detalliños que lle temos dende a organización do Serán desta aldea a Divina. Un ramiño e un recoñecemento como mestra pandeireteira de Sabaxáns. Que vai colaborar connosco, máis agradecemos moito, o Son do Río. Para nós é moi importante poder contar con xente de aquí para que participe nestas cousas que facemos e neste caso pois temos a sorte de contar con eles, co Son do Río, que é un grupo, como xa sabedes, de música tradicional. Eles naceron no ano 2010 como grupo. O seu nome está relacionado co río que atravesa Mondariz, e cuxo son está presente nos seus ensaios. É un grupo folk con músicas e voces. Hoxe por hoxe pois ten, creo que 14 componentes, case nada. No seu primeiro disco de raíz, cada tema é un homenaxe á súa terra, aos seus ríos, as súas tradicións e os seus devanceiros. Sacaron no 2019 con Inquedanzas Sonoras e hoxe pois vannos tocar un par de peciñas en honor a Divina. Así que, por favor, o Son do Río, un aplauso. Bueno, boa noite. Como ben decía Guillerme, somos o Son do Río. Pois estamos moi contentos de estar hoxe aquí acompañando a señora Divina. Non só porque, bueno, no grupo José e Esther, pois, son de Sabaxáns, pero porque estes actos reivindican pois todas esas mulleres, non? Que levaban todo o folclore por Galicia e por outros sitios. Bueno, os que tivemos a sorte de acompañar as nosas aboas por aí, levando todo por Galicia, pois sentimos un especial cariño por este tipo de actos. Hoxe, pois, para ela imos votar Muller Labrega, é unha peza que fala de todas esas mulleres que, a pesar da miseria que había pois neses tempos, pois sacaban as casas adiante, arreo, traballando, moitas veces sen axuda dos seus homes, e despois a muiñeira de Sabaxáns. Por moitos anos, señora Divina. Do fogar
escoitar. Nunca me faltes, sen ti non podo camiñar. Eres o aire que me permite respirar. Ali nací e crecí, na miña aldea aprendí aquelas cousas que dende sempre vi. Atachar, agradar, asementar, e así muller labrega serei ata o fin. Tocando a aña, vai máis liviano traballar. Estás no alto, debemos pra rematar. Ponte la neta, ese lugar tan especial. Collendo polvo, ali as podes atopar. Ali nací e crecí, na miña aldea aprendí aquelas cousas que dende sempre vi. Atachar, agradar, asementar, e así muller labrega serei ata o fin. Muller labrega serei ata o fin. Grazas. Esperemos que vos chegara con tanto cariño como a compuxemos nos no seu momento e coa ilusión, polo menos a min, sempre que a canto emocioname pensando sobre todo nas miñas aboas. E pois nada, deixándonos de tanta melancolía, imos pola muiñeira de Xabaxáns. Así que hai moitos bailadores por aí, agarraivos e a bailar.
Grazas. Muiñeira de Frade.